Galiza docemente. Está ollando o mar. Ten vales e montañas. E terras para labrar. Ten portos, mariñeiros. Cidades e labregos. Cargados de traballos. Cargados de trofeus. Galicia é unha nai. Velliña soñadora. Na voz da gaita rise. Na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos. A terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galiza. Que vai no sentimento. Galiza somos nós. A xente é máis a fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. Grazas a Cuarto por esta interpretación do poema de Manuel María. Bos días. Imos proceder ao acto de entrega da 8ª edición do Premio IES-BCRA á promoción da lingua e a cultura galega na comarca dos Ancares. Premio singular no ámbito educativo galego, orixinal e único. Este é un premio para aqueles que no sector cultural e non cultural favorecen e impulsan o noso idioma e a nosa cultura nesta comarca. O premio do IES de BCRA nace no 2014. O premio do IES de BCRA nace no 2014 como proxecto do equipo de normalización lingüística destinado a recoñecer iniciativas, traballos recentes, trayectorias de persoas individualmente, colectivos ou entidades comprometidas coa promoción e dignificación social do noso patrimonio lingüístico e cultural e pertences á comarca de influencia do Instituto. O premio quere contribuir a ese obxectivo de recoñecer aos que no seu labor teñen en conta o noso e tamén implicar o conxunto da comunidade educativa na súa consecución. Este ano, o premio vai ser concedido a un grupo de persoas cunhas fortes raíces na nosa comarca. Raíces persoais, profesionais, culturais. Imos proceder ao acto de entrega do premio. Premio a un colectivo cultural de mulleres dos Ancares, que deron moito pola comarca e decidiron seguilo dando desde a música propia, recuperando e mantendo. O Instituto de BCRA decide conceder o premio 2024 ao grupo Son de Cores. Son de Cores son un colectivo de mulleres que botan a andar no 2012 co obxectivo de colaborar na recuperación dun instrumento emblemático dos Ancares, a pandeira. Son de Cores son mulleres concienciadas sobre a importancia de todas aquelas que século tras século son un elemento fundamental de transmisión e supervivencia da literatura popular, da música popular dos Ancares. Elas compoñen un círculo que afonda na historia da nosa comunidade, entendendo como operan as desigualdades por saber como afectaron as que nos procederon unha lección de vida, de supervivencia e de superación. Despois de toda unha vida sendo activistas seguen bulindo, cantando as súas propias historias, reivindicando con naturalidade a súa condición, reclamando ese espazo que lle corresponde por compromiso e historia. Estes sinais de identidade son os que decidiron que elas sexan premiadas, porque representan o espírito do noso premio, comprometidas co idioma, comprometidas coa historia en femenino, coa nosa cultura e coas raíces ben chantadas na nosa comarca. Ben merecido entón este premio. Pode subir. Temos retirado. Presidenta, non? Presidenta. Digo que como somos un grupo de pandereteiras, pues teremos que votar unha, non? Vamos normal. Vamos alá. Ay, ala, ay, ala, ay, ala.
o de falar levámoslo pues peor, ¿no? Pero vou intentar a ver si non me equivoco. O xérmolo de Son de Cores é o noso gusto por compartir momentos con música. Moitas de nós somos amigas de vello e nas festas e xuntanzas era habitual para nos cantar. Porque se algo en común ten toda a humanidade é que cando está alegre canta, cantamos. Canta miña compañeira, canta que cadramos ben. Coa nosa asociación cultural quixemos crear nesta nosa vila un espazo onde poder aprender música, cantar e tamén compartir tempo coas amigas e veciñas. A túa voz, madama, chama pola miña. Se xuntas cantamos, vai a maravilla. Andando o tempo, entendemos que esa pequena comunidade cumpría máis funcións que a que de entreternos, que non é pouco. Pois coa nosa presencia axudábamos a dinamizar festividades e encontros veciñais, non só en Becerreá, senón tamén en Cervantes e noutros concellos da contorna. Amenizamos festas e romarías, nadais, magostos ou lumes de San Xoán. Mañanciña de San Xoán, mañanciña máis garrida, que baila o sol cando nace e ri cando morre o día. Pero cando arrincamos a cantar a tradición musical galega e en concreto da nosa comarca, comprendemos que estábamos a ser tamén un eslabón na cadea de transmisión oral. Cantando e aprendendo das nosas maiores nas aulas, tomamos conciencia do inmenso legado cultural da nosa montaña, ritmos e xeitos propios, e este instrumento que hoxe nos acompaña, a pandeira. As mulleras desta aldea andanche na carballeira, unhas cantan, outras bailan e outras tocan a pandeira. A pandeira foi vos un instrumento básico da socialización dos mozos e mozas ata non hai moito tempo. Imaginade nos tempos onde non había internet, nin equipos de música, nin radios, nin orquestas. As posibilidades de festa parecen poucas. Se cadra, xuntar cartos para contratar un gaiteiro ou un acordeonista. Como che vai, gaiteiriño, como che vai polo brao, todos a segar na erva e ti coa gaita na mau. Pero había costume de facer música cotiá. Entón, era cousa da pandeira e das mulleres que a tocaban. E xunto cos seus bailes, cantigas e contos, facían a pola vila en calquera parte e congregaban os veciños e veciñas da contorna. O que non canta nin baila, a que ven a pola vila, a escoitar 7 contos e contar 4 mentiras. Deses encontros de cultura cotiá aprendemos cantigas de burla, cantigas de namorar, romances truculentos, cantares para pasar o tempo, para facer máis levadeiro un traballo, ou cantigas para rolar e dormir aos pequenos. Non cheo ben quero por rica, que xa sei que non o és, quérote por moreniña e pola lei que me tes. Tamén aprendemos un chisco de como habitaron estas terras os homes e as mulleres que nos precederon, porque todo quedou nas cantigas. Aprendemos a ler entre liñas as vidas que viviron. As rapaciñas da aldea non chas hai que marmurar, saben tocar o pandeiro, tamén saben traballar. Así que Son de Cores nutriuse dos sentipensares cotiáns, que diría Eduardo Galeano, da nosa montaña. E moi agradecidas ao Instituto de Becerreá por este recoñecemento. Pensamos continuar o labor, convidándovos a participar das nosas aulas e tamén da Festa da Carballeira que celebraremos o 31 de agosto, onde poderedes compartir obradoiros, música e baile con nós. Se mañán alguén pregunta quen foron as da parranda, foron as de Son de Cores, porque nelas ninguén manda. Trouxémosvos tamén estes cantares, para que sexades vos que continuedes a cadea de transmisión. Así que, agora son vosos. Que non foran as
grazas por agasallarnos coa vosa música que tamén é nosa. A continuación, para ir pechando o acto, intervén o director, Fernando Cerecedo. Vale, un doble agradecemento para este grupo de mulleres que además ten un nome ben chulo, son de Cores, insuperable. O agradecemento é dobre porque teñen o compromiso ca cultura comarcal, ca cultura galega en xeral e ca comarcal en particular, e escarban debaixo da superficie do que podemos ver e coñecer superficialmente dos Ancares, escarban e preséntanos rasgos culturais que descoñecíamos, vale? E esas iniciativas, para que vexades, podense levar a cabo en calquera momento da vida persoal non se necesita ser especialmente xoven ou ter unha especial enerxía, solamente é cuestión de vontade e de identidade. E a segunda, pola súa condición femenina, non é casual, non só nos descubren cultura ancaresa, falan de, e falaron, non en algunhas das pezas que tocastes e cantastes aquí, pero sen outras, a súa condición femenina, e fan defensa da condición femenina e do feminismo, e iso tamén é importante que quede claro. E tamén é unha honra especial ter que agasallar ou poder agasallar, igual que non sempre sucede, pero ás veces o ano pasado tamén sucedeu con un dos premios, agasallar a xente que foi exalumna deste centro. Rosa e Maruxa son da primeira promoción de estudiantes do IES de Becerrea, que elas están como abralladas e tengo tanto tempo deso, pero non todos os días sucede que se poda facer unha cousa así con exalumnos, e todas elas, a gas branca, todas elas foron membros da comunidade educativa deste centro. Se non foron alumnas, como no caso de Maruxa e de Rosa, sí que foron máis de alumnos e de alumnas aquí, o sea, pertenceron á comunidade educativa do centro, así que doble agradecemento e doble honra. E con respecto a ti, Branca, esperamos que algún día seas membro da comunidade do IES de Becerrea. Cuando que ven, sin máis. E nada, creo que agora ven outra actuación, non, Antón Bao? Creo que hai unha sorpresa. Toca vos a vos. Alumnado de cuarto de ESO vai recitar colectivamente o poema Letanía, de Uxío Novoneira. Coa súa interpretación pechamos o acto. Moitas grazas a todos. De tanto calar, xa falo eu só. Galicia digo eu, un di. Galicia. Galicia decimos todos. Galicia. Astros que calan din. Galicia. E saben. Sabemos. Galicia da dor chora. A forza. Galicia da tristura triste. A forza. Galicia do silencio calada. A forza. Galicia da fame migrante. A forza. Galicia vendada, cega. A forza. Galicia tapeada xorda. A forza. Galicia estredada queda. A forza. Libre para servir. Libre para servir. Libre para non ser. Libre para non ser. Libre para morrer. Libre para morrer. Libre para fuxir. Libre para fuxir. Galicia, la brega. Galicia nosa. Galicia mariñeira. Galicia nosa. Galicia obreira. Galicia nosa. Galicia irmandiña. Galicia miña linda. Recóllete da terra. Estás moi fonda. Recóllote no pueblo. Estás mil toda. Recóllete da historia. Estás borrosa. Recóllete e érgote no verbo enteiro. No verbo verdadeiro que fala o pueblo. Recóllote pros novos que ven con forza. Pros que ainda non marcou a malla das golas. Pros que ti saben que pode ser outra cousa. Pros que saben que o home pode ser outra cousa. Sabemos que ti pode ser outra cousa. Sabemos que o home pode ser outra cousa. O que vou decir non lle vai gustar a alguén dos que están aquí. Non hai proxecto colectivo en un centro educativo que como tal proxecto colectivo se poda alguén poda arrogarse o éxito dese proxecto. É imposible prácticamente, sempre froito de o esforzo grupal de quen sexa, de profesorado por un lado, de profesorado e alumnado ou de alumnado.
Non hai, repito, fórmulas máxicas para que se triunfe de forma individual. Será casi imposible. Se acaso se das unha boa clase, si pode ser éxito do profesor. Fora dai, pouco máis hai. Entón, eso pasa tamén co proxecto deste premio. O equipo de dinamización lingüística está sempre detrás, e como tal equipo é un grupo de personas que traballa para que isto se desenvolva, e non só isto, sino tamén a revista Rebola, múltiples actividades ao largo do curso que se desenvolve gracias a ese equipo de dinamización lingüística que sempre rota personas. Lóxicamente os rapaces ides avanzando e van rotando, e co profesorado pasa igual, aparecemos e desaparecemos, cambiamos, e o equipo de dinamización lingüística tamén cambia. Pero sí que a idea deste premio sí que foi individual. E menciono aquí porque é a última vez que vai estar aquí como profe deste centro. Podrá vir a máis, pero será como membro alleo xa a comunidade educativa. E ese é tamén outro exalumno, Antón Pablo.